No 2015, a Deputación de Lugo será a primeira de España que conte cun orzamento participativo. Todo lo que sea consulta me parece muy bien. Fue una idea muy buena la que tuvo el presidente aquí de la Diputación, el abrirse un poco a las asociaciones de vecinos, y me parece una cosa que está muy bien. Esperemos que se lleve a cabo. Os veciños da provincia poderán examinar as contas públicas e mesmo facer as súas propostas. Efectivamente, todo o mundo saiba en que gasta os seus gastos públicos, que a capacidade de apoyar un orzamento non é solamente, non debe residir únicamente no propio pleno dunha institución, sino que a forza da política ten que vir máis alá da institución. E, por tanto, esa axuda é a que compensa, a que satisface, sobre todo a que lle dá impulso día a día a facer política. Haberá reunións en todas as comarcas da provincia, co aval da Confederación Galega de Asociacións de Veciños. O acordo foi asinado no Pazo de San Marcos. Quen millor co veciño dunha calle ou dunha parroquia para conocer as necesidades do punto de luz, do arreglo da calle, da millora da pista, da necesidade do polideportivo, da dotación cultural ou do problema que ten do lugar onde vive a través da súa asociación de veciños, do seu club deportivo, da súa entidade cultural ou do movimento asociativo que o representa. Unha reivindicación de aí anos que agora ve a luz. Eu creo que as contas públicas debemos sabelas todos, porque ademais o diñeiro que hai aí é de todos, non é dunha persoa sola, é de todos os veciños que pagamos uns impostos para que os nosos impostos se gasten o mellor posible. Polo cual, eu creo que é un paso adiante, é un logro da Federación de Veciños que levamos 4 anos loitando ou 5 para que os presupostos foran participativos. 130 colectivos veciñais con 15.000 asociados participarán activamente na elaboración dos presupostos. A política está cambiando, está claro. Está cambiando a que os veciños participemos máis no que a política e a vida pública das institucións. A interacción é a clave desta iniciativa. A Diputación si toma unha decisión que é de que todo o seu orzamento pasa a ser participativo e, por tanto, que este sometido á inspección dos cidadanos directamente e que haxa propostas nese sentido que podamos consensuar e das que podamos falar unha vez que os cidadanos coñezan claramente as capacidades que ten unha administración, que a veces non as son todas, pero que é xusto que se poñan enriba da mesa para que sexan de público coñecemento. As deputacións de Málaga e Barcelona promoveron presupostos participativos en concellos das súas provincias, pero non fixeron participativo o seu propio orzamento.